¡Necesito consello! O consultorio de Noche Mocha. Escríbenos. Hola, amigos. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Benvidos. Benvidos sobre todo porque para esta sección temos moita máis. Que será así de piel. Seré de piel e se non traes braja ancha, pois pegas choco todo, verdad? Pasou a min a semana pasada e xa trouxen o que é unha braja ancha. Sabes, ainda que aquí co foco recozo un pouco, é moito mellor para a piel do cu. Ben, hoxe... Tens que ter cuidado co tanga. O tanga sí que che pilla aí. Hola, amigos e amigas. Benvidas unha semana máis ao vosso consultorio. Pero se tanga. Tens que ter moito cuidado. Ao vosso consultorio de Mucha Nocha, donde responderemos ás vosas dúbidas. No, as vosas non, vamos a responder solo ás dúbidas desta chica que nos escribe unha carta hoxe. Nucha, por favor, vas ler ti, que eu non trouxen as gafas de cerca. Ben, hoxe escríbenos... Que simpática a xente que nos visita hoxe. Escríbenos Flor, ay, qué bonito, como detergente. Flor. Suavizante, perdón. Flor, que nos escribe dende aquí. Dende... No, desde aquí será desde a súa casa. Perdón. Que pon dende Artes, en Carballo. Que non Artes en Carballo. Aí estás. Moi ben. Escríbenos desde Carballo. Escríbenos desde Carballo. Qué bonito Carballo. Cando está en flor. Cando está a flor. Moi ben. Me tinde. Ben, escríbenos Flor desde Carballo. ¿Qué nos quiere comentar, Flor? Dinos, queridas Mucha Nocha. Gracias, querida a ti tamén. Querida a ti tamén. E aproveitando o tempo da semana pasada, saín ao xardín para traballar un pouco. Sí, Flor, sí. Flor. Sería a horta, muller, que a Carballo, muller, a ver, veña. Xardín. Fora na Coruña sí que teñen césped artificial e aí sí, pero en Carballo hai eira e horta. Na Coruña poñen ahora un césped artificial que non podes plantar ni patacas ni mierda. Ben, puxeme primeiro cos bulbos e teño tantos que foisemo tempo e cando me decatei... Puxeme cos bulbos, sí. Cos bulbos son as patacas, o que pasa que é para que pareza que tacas flores. No. Pero bulbos son, seguramente estarías achando as patacas. No, ela refirixe aos bulbos das flores, seguramente, que estivo aí amañando. Os bulbos da flor? Claro. Estivo amañando o xardín, muller. Pero o bulbo dela? Do xardín. Porque hai un nombre que se di bulbo. Bueno, por favor, non é bulbo. Sabes isto, non? Ben, como teño tantos, fuxemo tempo, e cando me decatei... Claro, pois se fora un solo podía ser dela, pero tantos non. Ben, decateime de que xa estaba queimada polo sol. Entonces, que? Entonces, o que tens que facer antes de irse a echar as patacas é botar cremita, amiga. Bueno, seguro que pregunta, que fajo, non? No, eso non é o que pregunta. Que fajo para o sol, para as queimaduras? Non, é o que pregunte. Credes que sería conveniente esfoliar agora ou espero un pouco? Ben, sí que é unha pregunta... Atentamente, Flor... É unha pregunta directa, Era claro. Eso é un delito moi fuerte, querida Flor. Non... Están deteniendo moita xente por culpa de andar esfoliando, vale? Hai xente que anduvo co dos sobres e todos eses esfoliaron un capital moi grande, máis houve un meu no palao. Máis un que esfoliou tamén a de biblioteca, levou todos os libros e todo. A ver, que iso non é esfoliar, que iso é espoliar. Cando quitan todo, rouban todo, iso é espoliar algo. Pois peor ainda, porque esfoliar pensei que... No, pero esfoliar é outra cousa. É outra cousa. Pois eu sacaba outro tema para que non fora isto, pero bueno. Esfoliar, ben, querida Flor, a xente nas súas casas ben sabe o que é esfoliar. Claro que sei, tamén non sei eu. Entendes, Flor? Queres darte o consello? Por supuesto, non na nosa casa esfoliamos 2 ou 3 veces ou as veces que poidamos ao día. Habendo esfoliarás ti, eu non. Ti sempre foi menos, ti sempre foliaste. Unha vez ao mes e xa está. Unha vez ao mes, a ti chegache, eu necesito máis. Claro que necesitas máis. Eu esfolio continuamente se poda. Home, temos o mesmo tipo de piel, e entón non pode ser que ti esfolies máis que min, iso sí que xa te digo eu. Eu estou che dicindo que estou esfoliando varias veces diarias. Que tontería, eso é perder o tempo para que esfoliar varias veces ao día. Porque é moi bon papel, depende da piel que teña. Moi bon papel non é porque adelgastas toda. Se queda rozada, pois normal. Normal que quede rozada. Depende con quen te esfolíes. Como que con quen te esfolíes? A ver. Normal que quedes toda rozada. Claro. É normal que quedes toda rozada. Depende con que depende do gramaje de todo. Sempre depende do tamaño.
tamaño da arenilla, coño. Estamos falando de... Claro. Vos de que tedes na cabeza, vos. A ver. Estás sempre pensando no mismo. Exactamente. Xa sei por onde É iban. unha crema ou algo para botar na cara. Esfoliar, para botar e para quitar as células mortas que hai na pel para que, bueno, para que se regenere, respire e naza Por outra vez. exemplo, eu sempre uso yogur con azúcar. Entón, es un yogur con azúcar, que por gallada é esa? Pois hai que usalo que as ventanas e as portas cerradas, pois se non me hinchas moscas, pero yogur con unha cucharelliña de azúcar ou dúas, depende se che entra ou non na terrina do yogur. Eu o que che aconsello é... Bótalo Non. e esfolíaste ou a 2 veces no día. Non lle fagas caso a miña irmá. Pois dixo mo médico, un 2 yoguriños ao día veñen ben. Eu, querida amiga, eu que che aconsello é que mires o tipo de pel que teñas, vayas a un especialista e el mismo che aconselle, porque hai un montón de produtos nas tiendas especializadas para botarlle e non Se estes queres consejos que che gastar dan. cartos, sí, pero se non yogur con azúcar, ou se non tes problemas de piel, tes unha piel un pouco que vaya para algo, con pedra pómez tamén é moi bueno. Bueno, pois isto é o consello que che podemos dar. Ou unha lija de desbastar tamén. Como unha lija de desbastar. Arriba, Bueno, Flor, isto foi todo o noso consello que che damos dende aquí ata a semana que ven. Gracias por escribirnos.